aí non tiña que estar o Trotsky, ou como lle chama? Eu creo que escoitei, non sei ao fondo. A ver, Ven, non Trotsky, están por aí Lola e ven, Antón. Trotsky. Ven, Trotsky, ven. Non corras tanto, Trotsky. Atrás, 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 Palí, Trotsky. Lola, a ver, ti pensas que isto é necesario? Pero que vas falando? Non podes falar que nos van a descubrir. Tens que ladrar como un can, ladra como un can. Guau. Pero, a ver, Lola, que aquí xa estamos no lugar, xa todo o mundo nos coñece, xa sabe que somos nós. Bueno, tamén tes razón. Aquí xa non hai perigo, xa podemos disimular. Ai, Dios, podemos falar con máis persoas. Calloso, Dios mío, rapazas, que apuro. Tuve no que disfrazar de can para poder sair da casa con eso do confinamento. Non se podía sair, dixen, pois nada. Xa, era necesario meterme no remolque do coche, Era. Ou que preferías, vir na vaca ou vir correndo ao lado do coche? No, era mellor no remolque. Pero Lola, tiña que vir contigo no coche. Non se pode, que non se pode, co día xente que non se poden ir dúas persoas no coche, Antón, por Dios, teño que dicir todo. Pois eu xa non podo máis, porque cada media hora veña un paseo, cada media hora un paseo. Eu xa non, é que, vamos, tú cansadísimos, que non dou máis, Pero vamos a ver, pero claro que sí. E logo eu teño que sair a facer os recados. Xa. Os que hai que facer, Eu xa facer o do supermercado, a panadería, a farmacia, Xa, Lola, pero para xas cousas non che fai falta o can, podes ir ti soiña, Pero se ainda o fago por ti, home, pa que a ti que máis che dará? Xa. Xa. Claro. Si, no, aparte non és ti soa, Galloso, no, porque aparte teño que sair cos veciños todos, Porque claro, os veciños non teñen can, pero nada, xa está Lola, a solidaria, Lola solidaria, que lle di, no, podedes levar a Antón a pasear, Bueno, de solidaria nada, ni solidaria ni cun forro de jaitas. Que? Cada paseo que das con eles son 10 euros que levamos nós pa casa. Ainda estou pensando en subir a 15, que ta cousa, hai moita demanda. Bueno, todo sea pola economía familiar, Claro. pero que xa me parece exagerado é ter que fazer de can na casa. No, mira, faloche dun artista, Sí. pa ti. Dun artista pa ti vouche falar. Teste que meter no personaxe, é un exercicio, sabe por aí a xente, un exercicio. Non podes estar quitapón, o disfraz deste de can, non pode estar así seguido. Xa, Lola, a min o disfraz está ben, que ainda é abrigoso, ainda está ben, pero o de... É que dende o viernes non como outra cousa que non sea pienso de can. Bueno, e terás queixa, porque non fun o barato, Merquei un light de 3 sabores. Xa, será de 3 sabores e será lai o que queiras, pero está seco que nin Dios, que non... Bueno, pois para eso deixei ali ao lado a tina da auga, para que bebas o que queiras, a demanda. No, beber no, porque se bebo despois, teño que facer pipí, e facer pipí así, levantando a perna, a mí non me vai, tampouco me vai nada o de ter que cajar na erva. Ai, non, eso hai que facelo así. Por qué? Porque non se pode destrajar o papel higiénico, que é un artículo de luxo, mira, Xa. gourmet. No. Estamos en tempos de pandemia mundial e hai que aforrar e hai que apretar o cinto. Sí, pues mira, falando de apretar, sácame o collar este. Que No, atrás! Non se pode sacar o colar. Por que non? Pois non se pode sacar o colar que tens que levar porque é antipulgas. Pero, Lola, que pulgas vou ter eu? Bastante malas últimamente, por cierto. No, a ver, levas un chándal puesto meses que non o quitas, que xa te fai velcro no corpo. Eso ten pulgas, garrapatas, calandracas e bicherío todo. Por Dios, tens que levar o colar. E máis, o colar tamén che protexe contra o coronavirus. Xa sei eu. Que dis, Lola, como vai protexer do coronavirus? Se ainda fora unha mascarilla ou o gel este desinfectante, sí, pero o colar... Pero pensa con lógica, home, mira pa xente, pensa como a min. Si mata as pulgas non vai matar o virus, que é máis pequeno. Mata tamén, dixo eu, non sei. Ti pensas que matará? Sí, é máis, non sei se non poñerche outro máis por riba, E vaite despedindo, que temos cita dentro de 20 minutos co do cuarto dereita, que che ten que sacar a dar unha volta. Que faz mirando pa ali, que faz? Dándolle a patita ás presentadoras. Ui, me parece que vou ter que castrarte. A ver, que temos en 20 minutos, temos cita co... Temos cita co do cuarto dereita para que che dé unha
volta. Lola, pero eu tiña os pés trillados xa, Ah, pois vas a 4 patas, vai a 4 patas, que xa era o que tiñas que facer. Que non... Lola, non sabes interpretar. Ten piedade de mí, por favor, Pero vamos a ver, pero que a ti que máis che dará se tes que estar na casa igual, que o sea, Xa. non faz nada, estás No, ali ai, non, como que non fago nada? Non fas nada. Como que non fago? No, dende o venres pasado que estamos encerrados, eu non paro de facer cousas, Porque hai que facer cousas, Sí. hai que facer cousas, non se vai estar mirando para o aire. Xa, sí. É unha cousa que hai que estar confinados ali No, finado vou quedar eu, como non remate pronto esta cuarentena, Dixeron na tele, e Xa. máis están repetindo esta xente que hai que aproveitar para facer cousas que non faz normalmente. Sí, claro, como limpeza xeral, Por exemplo. subir as cosas ao trasteiro, Ajá. limpar os cristais, Tamén. guardar a roupa de inverno, Tamén. sacar a roupa de verán, Sí. a de primavera, mover os mobles, todo iso. Perfectamente. Pero eu non dou feito. E para a semana que ven xa teño todo planificado. todo. Lola, por Dios, que non dou cos tres, Pero vamos a ver, que- pero ti, é unha maneira de facer exercicio que tes ti. Sí, no, e logo eso o de salir a aplaudir ao persoal sanitario e o de ser falando de exercicio que descargou de internet unhas tablas de exercicios e ala, veña a facer gimnasia, que non podo Pero ti, máis. pero vamos a ver, isto a ver a deportista de élite. Ti tes que facer exercicio para entrenar, para gardar a forma. Xa, A forma redonda esa que tes, terá que gardar. Pero a forma redonda é polo disfraz que me fai así. Ai, sí. Sí, pero Pois nada, pois hai que sair as horas en punto, hai que salir No, a mira, aplaudir. o peor xa non é iso, O peor é que pasas o día cantando, Lola, eu xa non podo máis. Porque eu tamén teño que entrenar, que eu tamén son unha artista, que nos queda os artistas, Dios mío, que estamos todos metidos na casa tamén, pois sair a ventana, a xente aplaudas en punto e eu a medias, todas as medias, salo a cantar, para aportar, Sí. para aportar a xente. No, si, aportar non, Lola, apartar é o que fai a xente, que cando saes ti ao balcón, a xente métese na casa, pecha a fiestra a cale canto. Pois sabes que che digo, que aproveitando que estou aquí que non poden pechar a fiestra, voulles cantar. Resistiré, Lola, a ver, Lola. erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel y aunque los vientos de la vida soplen fuerte. ¡Vamos, Trotsky! Soy como Bueno, el Antón, junco Antón é que se protesta por dobla. todo, Antón é que protesta por todo, Desde logo, sacan a pasear e está Aí protestando. está.